A Asociación da Festa do Polo de Ribadumia, como antesala da cita gastronómica do 7 de xuño, organizará este sábado un torneo de exhibición de artes marciais coa colaboración dos clubs Nora e Inae e da Federación Galega de Taekwondo. A intención é promocionar a festa e fomentar o deporte entre os mozos. A nosa intención é de que os rapaces vexan mañán o que hai no pabellón e que os rapaces anímanse a que efectivamente se pode practicar taekwondo, judo, e artes marciales e todo. E que se podan vir aquí. Na exhibición participarán 75 loitadores dos dous clubs, cada un coas súas especialidades. Haremos unha exhibición de boxeo, de defensa personal e de taekwondo con niños menores e con deficiencias especiales como, non sei, síndrome de Down y demás, para ver que cualquier niño puede hacer artes marciales y cualquier niño puede hacer cualquier ejercicio. Por la nosa parte, por la parte de taekwondo faremos acrobacias, rompimentos de tablas, e un pouquiño de psicomotricidade cos rapaces, un pouquiño de combate. As idades dos participantes atópanse entre os 3 e os 19 anos e irán competindo segundo as súas categorías. Empezarán los peques de todo, de distintas modalidades, iremos sacando, sabes, un poquito a los peques, se le dará unas medallas y luego iremos subiendo de nivel. O sea, siempre se acaba con la gente más fuerte. O evento terá lugar no pabillón de deportes de Ribadumia a partir das 10 e a entrada é gratuita.